Hola, bo día. Bueno, oye, moitísimas gracias pola vosa presencia unha segunda vez esta semana. Tivemos xunta de goberno o martes onde mobilizamos 1,5 millóns e hoxe venres volvemos a celebrar unha xunta de goberno donde mobilizamos 2,6 millóns. É dicir, en 4 días 4,1 millóns de euros mobilizados. Vos comento o detalle. 95.000 euros que van destinados para os mozos e mozas da provincia que cursan FP para que completen a súa formación no estranxeiro. 125.000 euros para potenciar a Rapa das Bestas. E vamos a facer coa renaturalización da Carballeira de Sabucedo no Concello da Estrada. Logo, 165.000 euros para os festivais audiovisuais, 220.000 euros para o programa Mais Convivencia, 600.000 euros para as actuacións do programa Mais Música e, por último, ao beiro do plan Mais Provincia, 1,4 millóns de euros, que van a parar a 8 concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes para que realicen investimentos, afronten gasto corrente e poidan contratar tamén a persoal para todas aquelas necesidades que poidan e queiran afrontar. E, ademais, tamén, entre outros dos asuntos que vamos a tratar, dos que vou dar conta, analizar os preparativos da Gala do Turismo que terá lugar o próximo mércores, día 10 de abril, na cidade de Vigo. E comezamos por xuventude. Como vos dixen, hoxe vamos a aprobar destinar preto de 95.000 euros para que 17 alumnos dos centros de FP da provincia poidan realizar prácticas no estranxeiro ao beiro dun programa do Erasmus+. Estes alumnos son dos institutos de A Estrada, As Neves, Pontevedra, Tomiño e Vigo. Estudan desde cuidados auxiliares de enfermería, xestión administrativa, vídeo DJ e son, informática básica de oficina, instalación e amoblamento, instalacións de telecomunicacións, emerxencias sanitarias e carpintería e moble. Os 17 mozos e mozas van a realizar as prácticas en Portugal, Irlanda, Italia, Malta e Croacia. Ten unha duración de entre 3 e 4 meses e a axuda oscila entre os 4.400 euros e os 6.350 en función do país de destino e da duración da estancia para adquirir esa formación complementaria que buscamos con este programa. E logo vamos a falar de turismo. Sabedes que o noso lema é unha experiencia 100% Rías Baixas e imos a falar dunha experiencia 100% Rías Baixas e, ademais, dunha festa das máis selleiras da provincia, a Rapa das Bestas, ademais declarada festa de interese turístico internacional. E aquí, neste eido, imos a destinar 124.000 euros para renaturalizar a Carballeira do Campo do Medio, ali en Sabucedo. E farémolo a través dun convenio co Concello da Estrada. Por primeira vez, a Diputación realiza esta acción para apoiar unha das celebracións máis icónicas da provincia. O noso obxectivo con esta actuación é poñer en valor toda a contorna na que se desenvolve a Rapa das Bestas. Isto é algo do que se vai beneficiar, xa digo, a Carballeira que está a carón do Curro, que ten unha extensión importante. O que imos a facer ali é rexenerar a Carballeira, cubrir as raíces das árbores, adecuar as pendentes para evitar as escorrentías, repoñer os valados de madeira, mellorar as zonas da acampada da Rapa das Bestas e instalar tamén un miradoiro no Curuto, en Sabucedo. E todo elo se enmarca dentro do Plan de Sostenibilidade Turística do Destino de Tabeirós, que está dotado con 2 millóns de euros de fondos Next Generation. E agora imos cun novo programa que ten que ver moito ca posta en valor do noso territorio, pero centrándonos no tecido social da provincia. Estámonos a referir do programa Mais Convivencia, dotado de 220.000 euros para que entidades sen fins de lucro da provincia compartan experiencias, crean espazos de participación e poñan en valor o patrimonio cultural, artístico, etnográfico e
etnográfico da nosa provincia. Cal é a principal novidade? Bueno, pois aquí estamos a falar que este programa, en vez de delegar a súa xestión en multinacionais, como se viña facendo hasta de agora, pois o que vamos a facer é que cada asociación ou entidade beneficiaria terá completa autonomía para o deseño e a organización da súa actividade, vai a contar cun respaldo da Deputación de 1.000 euros por entidade. Pensamos que con isto se vai a favorecer a contratación de empresas, axencias de viaxes, entre outros, do tecido máis próximo. É unha maneira de estimular a economía local, porque hasta de agora ao que concurrían eran grandes grupos de viaxes, que eran os que se facían cas ofertas, moi lonxe da parte local ou da asociación onde realizaba esa actividade, e tamén vai a permitir que se adapten un pouquiño máis ás necesidades de cada unha das asociacións ou entidades que se beneficien. E aquí pode estar disponible na web, porque ofertarémolo, ali un amplo catálogo de actividades e rutas que inclúe propostas de todo tipo, relacionadas coa arqueoloxía, coa arquitectura civil, a popular, os faros, os camiños de Santiago, ou, entre outras moitas, tamén se inclúen os museos. E todas estas actividades van a estar abertas a entidades de iniciativa social, asociacións de mulleres, de veciños, de maiores, culturais e tamén as AMPAs. Tamén, por outro lado, lles anuncio que o prazo vai estar aberto para solicitar desde o 15 de abril ata o 1 de decembro, e logo a data límite para realizar a actividade será o 15 de decembro, lóxicamente, do ano 2024, estou a falar. E seguimos. Facémolo con outra iniciativa que ten que ver coa dinamización turística da provincia, ainda que neste caso desde a óptica da cultura. Falamos dos festivais dos audiovisuais. De feito, na Xunta de Goberno que vimos de celebrar aprobaron as bases para que entidades sen ánimo de lucro desenvolvan festivais audiovisuais na provincia. En este sentido, trátase dunha liña de axudas que conta cun orzamento de 150.000 euros. Isto equivale a un 10% máis que o ano 2023. E o que pretendemos con esta iniciativa é apoiar a organización de festivais e certames cinematográficos na provincia, e que dediquen especial atención, lóxicamente, á programación e difusión do cine galego. E para beneficiarse destas liñas de axudas, os festivais teñen que levarse a cabo durante o ano 2024, teñen que durar como mínimo 4 días e teñen tamén que incluir como mínimo 20 proxeccións, así como 5 sesións ou 10% dos títulos de produción ou dirección galegas. E seguimos coa cultura. Pasamos do cinema á música, xa que hoxe aprobamos as actuacións do programa Máis Música, dotado cun orzamento de case 600.000 euros. Como xa vos informei, a principio de ano o que buscamos é a colaboración continuamente cos concellos, e neste sentido o facemos poñendo a disposición actuacións musicais potentes, que se non fose a través dun programa destas características, gran parte dos concellos da provincia nunca disfrutarían de actuacións deste tipo. E o que pretendemos é difundir a cultura galega. É dicir que, a modo de resume, que os 59 concellos menores de 50.000 habitantes, é dicir, todos os posibles beneficiarios, van a realizar actuacións ao beiro deste programa. Os concertos celebraránse entre maio e setembro, e destinamos entre 3.800 e 15.000 euros para actuacións, en función dos grupos e artistas solicitados. E aí programanse actuacións onde, a modo de exemplo, estarán Fillas de Casandra, o Gaudí Galego, Luar na Lubre, Milladoiro, Roi Casal, SES, Astarot, A Roda, Budiño, de aquí da Ría, de Vacas, Grande Amor, de Rapanza, Ixadura. É dicir, un elenco de artistas e de grupos que van a
expandir a cultura galega por toda a provincia e según vayan sendo os concertos e as datas, pois xa vos iremos informando máis ao detalle dos lugares onde se celebran. E por ir rematando, e como é tradición o facemos falando dos fondos do máis provincia, o plan de obras e servicios, un plan que tendente a tender pontes cos concellos como nunca se fixera antes, eso demostra a dotación orzamentaria que ascende a 48,2 millóns e hoxe aprobamos 1,4 millóns de euros para 8 concellos. Estamos a falar da Estrada, Baiona, Campo Lameiro, Cerdedo Cotobade, Nigrán, O Porriño, Redondela e Salceda de Caselas. Despois, pois como é costume, vos remitiremos unha nota de prensa detallada de cada un dos investimentos de cada un dos concellos, pero por sinalar os referentes a 3 liñas que recolle este programa Máis Provincia, na liña 1 de investimentos son preto de 910.000 euros que van a parar a Estrada, Cerdedo Cotobade, O Porriño e Salceda de Caselas. No que se refire á liña para afrontar gasto corrente, a liña 2, estamos a falar de 280.000 euros para Baiona, Nigrán e Redondela. E para a liña de activación de emprego, a liña 3, 250.000 euros, que vai a permitir a contratación de 34 persoas desempregadas en Campo Lameiro e Cerdedo Cotobade. No referente á asignación da liña 1 para Salceda de Caselas, quero destacar que a actuación, que a fase 3 da obra de mellora das instalacións técnicas das piscinas municipais vai a ser financiada ao 100% con fondos provinciais, porque a esta chega hai que engadirlle unha de 66.000 euros que procede do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Van 3 meses de ano, pouco máis de 3 meses de ano, e no que se refire ao reparto de fondos do Plan Máis Provincia, pois xa van 15,7 millóns de euros aprobados en Xunta de Goberno que beneficia a concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. E, por último, como vos dicía, no referente á Gala de Turismo, este venres vimos de analizar na Xunta de Goberno pois os preparativos todos que en torno á vindeira Gala de Turismo 100% Rías Baixas, que terá lugar o mércores 10 de abril ás 7:30 da tarde en Vigo. Ali, pois, a cidade olívica, emblema das Rías Baixas, acollerá de novo a Festa da Excelencia Turística da provincia, onde brillarán as preto de 400 empresas que teñen o selo, ou están a punto de telo, o selo SICTEC, o Sistema Integrado de Calidade Turística en Destino. A gala terá como fío condutor, non podía ser de outra maneira, a campaña 100% Rías Baixas, baseada na auga, e poñerá en valor un destino infinito que ano tras ano ofrece máis costa, máis natureza, máis deporte, máis gastronomía, máis historia, máis termalismo e máis celebracións. Estes serán os bloques nos que se divida a celebración, que ademais vai a contar coa actuación de Eva Comesaña, que foi a bailarina que nos deixou abraiados xa co spot da campaña de turismo de Rías Baixas, da Diputación. Tamén estará Xurxo Fernández e Pan Senfrón, que é unha agrupación musical que mestura raíces galegas con innovación, e logo, pois, os moi coñecidos Eladio e Los Seres Queridos. Eu estou seguro que vai a ser unha gala, unha festa memorable, na que vamos a celebrar a calidade do noso destino turístico, o bo facer do noso sector e tamén o atractivo que ten as Rías Baixas en Galicia, en España e xa tamén diría que en todo o mundo. Eu, pola miña parte, non teño máis nada que comentarvos á espera das preguntas que irades formular. Bueno, pois non habendo preguntas, desexarvos un bo venres ata a semana. Moitísimas grazas.